boas tardes. Penúltimo acto, quero agradecervos que esteades aquí connosco para celebrar a nosa primeira presentación do noso primeiro, para a redundancia, libro colectivo de poesía. Estar en Santiago un día como hoxe tan sinalado, víspera da Patria, é un prazer. Tamén unha grande honra, máis aínda facendo en Santiago, en Sargadelos, que representa unha icona na cultura galega. Compostela, capital da nación, tiña que ser a cidade elixida para comenzar a nosa andaina de presentacións por toda Galicia. Esta colleita de versos dos tres integrantes do grupo de acción poética, Enrique Ligachá, Rosa Negra e eu, Cruz Martínez, intenta ser a palabra que reflecta a contorna na que vivimos. Nunha sociedade rota polo individualismo e pola intolerancia idiomática. Nos pertencemos a esa parte importante de galegofalantes que son vítimas da imposición, discriminación por só falar en galego. Lingua mater, lingua histórica, lingua colectiva e da memoria dun pobo. Por iso, hoxe é un día feliz. Hoxe reivindicamos de corazón o noso compromiso coa loita. Grazas, queridas amigos e amigos, por compartillar este día emblemático, por acompañarnos e facer que nunca esquezamos esta presentación. Penúltimo acto, o Grupo de Acción Poética desexa que gocedes destes poemas e que mañá, a 5 de xullo, atrone Galiza enteira nun sismo co epicentro en Santiago, percorrendo todos cada un dos recunchos da terra para escoitarnos e escoitaren as voces que ao unísono cantan o himno galego, ondeando con orgullo unha bandeira e un idioma de seu. Nestes tempos escuros, as verbas de Rondán adquiren máis forza. Galegos, sede fortes, prontos e grandes peitos, aparellade os peitos, a glorioso afán, fillos dos nobres celtas, fortes e peregrinos, luitade polos destinos dos sellos de Breogán. O penúltimo acto non ten principio ni final, ni necesita de testemunhas para aseverar que vive en nós e é posible de certo. Para sair das palabras e convertelas en acción, para pervivilas nesta desmesura necesaria. Penúltimo acto, para sermos o que habitamos, empregando os nomes axeitados e deletrealos a todos os ventos, para chegarnos antes do final á realidade plena. Un acto de fe para resistirnos a ser invisibles. Quizás é a modo da explicación da breve obra poética do autor Enrique Ligachá, presentada nesta obra colectiva, permanece por unha banda a ausencia de todo tipo de esperanza e por outra unha nova forma de acalala do presente. E non é outra que a necesidade de reinventarse de novo de xeito permanente. Se ben comeza con unha cita de Bertolt Brecht referida á necesidade de alfabetismo político da sociedade, non prescinde tampouco da soidade como recinto natural do ser, e onde podese liberar de todo o infernal que lle acontece para afastarse do vitimismo anónimo e construirse en vitimismo proletario, se con isto quere dicir da clase como un feito moral necesario. Neste poemario, dentro do poemario colectivo que aquí achégase, fala da liberdade como unha luz alá ao fondo que preciso extinguir para buscala na existencia e convertela en unha idea perversa de defender. E a natureza tamén un símil contagio e un instinto de rebelión en contra do cinismo do capital. Hai tamén un sexto paso lineal da necesidade ética do ser para avanzar na procura do humano en contra da claudicación constante política, social e cultural. É difícil falar ao autor
sobre a necesidade do compromiso e autoridade que ha de ter a poética e, por extensión, os que se dedican a ela. Pois o poeta non pode ser reconhecido como tal se non se opón ao mundo no que vive con total inconformismo. O poema titulase que e di o seguinte: Ti iluminasme, non eu facho que prendes, e, sin embargo, sei que me iluminasme, que abonda nesta oscuridade e desesar un cometa en vez dun anel, a respiración das branquias do meu pensamento, a racionalidade pouco común e todos os sonhos dos que non me acordo chegan con escoitar, pero lamento que ainda me pregunto: quen son eu? Sabes que son un prisioneiro que tira todas as chaves dos desexos ao mar para non abrir nunca o cárcere, que tenme preso. Que esti o carcereiro? Que fan os carcereiros? Se cala o mar para topar as chaves, que fai un prisioneiro? Tentar fusir como un animal, farto da súa lucididade, aprende a falar, ten unha cometa en vez dun anel, tira as chaves ao mar e defende unha idea perversa para que deixe de iluminar. A palabra surgiu da dislalia, sei. O silencio deixou de ser, botouse a rúa e ficou afastado do monótono ritmo da fregona. Tiña que ser. Renacer e rachar os nimios diálogos dos contos os que nacemos. Arrancar inicos veos xacentes, asoballadores. Mais temos nas mans a capacidade de seguir. Sinto que xa non son a imaxe autómata que merca no hipermercado. Nin existe un imán que me encadee de por vida a unha tixola. O lúgubre cuarto de Antonte iluminouse de súpeto, abriuse a porta e o tempo sorriume como un solícito amante. O meu corpo é un dolmen que emerxe. Son a vítima liberada do lóbulo. Aparece o esqueres, ipso facto, e observo que hai un principio que toma forma a través de min, dende min, en min. Rosalía. Reverdeces cada día tra la porta. A túa saudade é a noite dos tempos, e as verbas son os illotes dun marcos. Limpas vaguas do carraxe, e deixa que armee a estrela na fronte e nos beizos un cantar. Matria da Galiza e filla da esperanza. Esa flor da noite, dunha longa e escura noite de pedra que xa máis acaba. A túa é a nosa negra sombra que volve facéndonos mofa. E toda a señaldade de séculos pasados rompen os osos. Ti és o luceiro da alma, o referente histórico que nos guía cada noite. Rosalía, flor da noite e filla da palabra. Érmete, miña amiga, que xa canta nos lados. Penúltimo ato, pois eso, agradecemos a vosa asistencia e, bueno, agardamos poder encontrarnos en outras ocasións.